Estar aquí e dous agradas ao de Manuel María. Pero a verdad que bueno, todo o que dixo, eu suscribo que tiña verte, ¿no? Sobre todo na relación que tiramos con él, ¿no? Foron tantos anos, tantas décadas de estar continuamente facendo país, ¿no? Como dicen os catalanes, fer país, ¿no? De facer país e de percorrer povos, cidades, vilas, dando conferencias, presentando libros, dando recitais. Que eu creo que hoxe en día existe unha memoria histórica e sentimental da figura de Manuel María. Porque unha cousa é ser poeta e escribir poesía e publicar libros e ter unha presencia pues, en foros, non? Non me refiro aos foros de internet e tal, senón prefiro que a sociedade, a centros literarios e isto, os tipo casas da cultura, o sea, e dar conferencias. Iso é verdade, pero unha cousa moi distinta é asumir o papel de poeta en militancia. Gústame a expresión esta, poeta en militancia, non? Así un pouco da por imitación da expresión inglesa, por exemplo, non? Shakespeare in love, non? In love é enamorado, non? Entón, Shakespeare no amor. O poeta en militancia, asumir o papel que asumiu Manuel como poeta en militancia durante tantas décadas, foi todo o a segunda parte do século XX, nada menos, non? Xa, casi comezos do XXI, pero bueno, xa, non? É máis un poeta do século XX que do XXI, biográficamente digo. Son 50 anos non, na historia dun país. 50 anos que, aclaro, cando vi al arte que o camino ten un resisto de todas as conferencias e actos magníficos, que debe ser imponente, non? O que sería moi bonito que no resisto estivera tamén todas as veces que se fui a Matalarna a tomar un viño, a Picalarna e tal, que estivera tamén todo eso, porque seguro que sería moi bonito, non? Pero bueno, é unha Manuel María non é só unha obra literaria, senón que é unha gran memoria sentimental, histórica e sentimental, non? E por iso a súa figura é máis que a figura dun poeta, non? É, podemos dicir, case a figura do poeta, non? Ele sempre se sentiu moi identificado con, por exemplo, con o poeta catalán Salvador Espriu, non? Pero eu creo que incluso Manuel ten máis empaque na historia e na memoria galega que o ten casi diría Espriu na catalana e do mellor estou, se eu era por aquí unha persoa catalana, diríame que me estou pasando unhas cuantas parroquias, non? Pero que, bueno, vaya un pouco, ainda que sexa un pouco hiperbólico, que vaya como exemplo do que quero dicir, non? A súa obra é desigual, como corresponde a que tanto escribiu, non? Supoño que neste caso, permitideme que faga, sempre supoño que nin Lope de Vega conseguiu que todas as súas obras de teatro fosen de primeira calidad, nin tampouco supoño que Shakespeare, non? Supoño que escribiría as que conservamos son magníficas, pero vai ti saber se son todas. En fin, é moi difícil, sobre todo hai que ter en conta que Manuel, como poeta comprometido políticamente tamén, vivía unha época en que foron uns anos terribles de dictadura,
E logo foron uns anos difíciles de transición e de todo o que vai despois. Por tanto, un poeta como él estaba obrigado a poñer tamén o seu talento literario ao servicio do que era máis urxente e entón encontrámonos co fenómeno da poesía social, non? Que non é... E se tedes ocasión, os parados a mirar así libros de poesía social de Manuel, non é uniforme. Hai moitas... En él hai moitas formas de poesía social, moitos enfoques. Hai unha poesía social de carácter casi mítico, outra de carácter máis histórico, que corresponde tamén co teatro histórico, e hai unha poesía máis panfletaria. E cando se di panfletaria, non quero dicir sen ese sentido que a veces se deu de desprezo, non? A poesía panfletaria, a poesía de cartel, a poesía de convocatoria, está claro, non é un poema metafísico, pero é unha poesía que ten unha urxencia, ten un valor real, a tempo real, que moitas veces foi injustamente despreciado, non? Quero dicir, a romper unha lanza, ainda que eu non son poeta que faga este tipo de poesía, os tempos agora tamén son outros, pero Manuel fai unha poesía na que, mesmo nos poemas máis urxentes, máis de escrita rápida, para poder nunha pancarta ao frente dunha manifestación, mesmo neles hai unha vontade de estilo clarísima. Xogos de palabras, que a fin de contas a poesía panfletaria ten que ter xogos de palabras que provoquen mesmo a hilaridade, que provoquen a risa. Xogando con mesmo coa vulgaridade, co ripio, co todo, porque do que se trata de escribir algo que poda ser mesmo correado nunha manifestación, non? E isto é unha mensaxe, posta en plan, digamos, linguaxe creativa, se non deberemos chamar poesía, linguaxe creativa, pero é unha mensaxe, e como tal mensaxe se mete unha función social. Outra cousa é o Manuel que escreve poemas destinados a perdurar, e poemas que falan de capas máis profundas do seu pensamento, a súa sensibilidade e tal, iso non ten nada que ver. Por tanto, tedes un pouco un poema que foi poema libro, destes poemas libros que fai Manuel, Opúsculos, que é Laio de Clamor pola Bretaña, no que hai varios tipos de linguaxe no mesmo poema. Está a linguaxe máis pondaliana, máis de verso longo, de evocación da natureza, non? Aprendindo a linguaxe na camunda das nubes que Bretaña é unha terra que linda coa tristura do Orea Carraxe, etc. A evocación ás árboles, a evocación ás nubes, a evocación á historia ética, que logo se vai enfiando cara a un canto épico, épico-mítico, máis céltico, máis tal, e que termina coa linguaxe, que é como o lume dunha navalla, coa linguaxe política, non? E termina nesa palabra bretona de despedida que é que nevó, significa tremo, non? Por tanto, no mesmo poema, Manuel é capaz de facer varias, empregar como recurso consciente dun poeta que domina totalmente a linguaxe, empregar varios registros diferentes e que va a ver unha cara do que ele quere, non? O que era unha invocación da paisaxe bretona de Bretaña, tal, termina que casi sona unha canción de Adam Stippel, non? Muitas veces, ao principio dese poema, vai levando, termina nun poema político. Cía dos intereses solitarios, cía da condena, da... Ou, por exemplo, poemas que son moi tripiosos e moi simpáticos. Democracia, demo, enemigo a quen non temo. Canto da ra, cra, cra, monstro que nos espía, cía. Xogando que a palabra máis ben en portugués, democracia, non? Democracia. Manuel é un auténtico mestre. Hai
Hai poetas como Manuel ou como Celsomino Ferreiro que son auténticos mestres da linguaxe e que é unha tradición enorme que vai até a lírica profana, a lírica de profana e profanadora, non? Hasta as firmas cantivas de Scarlet, a dicer, non? É unha lingua toda que chega até os poetas da xeración de Manuel e que quizá os poetas modernos non temos, non? Ou, perdonadme, non temos. Non sei, ao mellor, nun mundo a veces tan ridículo como temos e tan patético, por empregar esta palabra como empregan hoxe os meus alumnos e o presente, non? En para neste un mundo tan patético, pois ao mellor un poeta provocador, casi pornográfico, insultantemente pornográfico, que dominaba a linguaxe e que fixera poemas como auténticos afrenos, masturbanos, fuciños, pois sería moi gracioso, pero en su caso sería pretendendo facer os primeiros raperos, non? Con aquelas letras, pero non sei, danos máis pola elexía casi, por chorar máis que por utilizar a palabra, non? Bueno, e logo, tamén como se a verte, a poesía de Manuel vai pasando por diferentes, vai marcando moi ben as diferentes partes tamén da cultura literaria, non literaria galega, non? Creo que Manuel moitas veces abre portas do que vai acontecer na literatura e outras veces aproveitas que abren outros e continuas, non? Porque, por exemplo, bueno, toda a poesía paisaxística del forma parte tamén dunha enorme tradición, non? Dunha enorme tradición que ten moitas poemas, non? Os poetas da Norte de Lugo, o que chamaron a xeración do Seminario, aquí o Inglés en Marinho, Noria Gabarela, etc. Logo tamén Manuel aproveita a poesía, a influencia da poesía francesa, en especial Francis Llames, aproveita moitas. E tamén aproveita a poetas do seu tempo, galegos, non? Nótase. E logo vai derivando cara a un discurso a veces con certo desencanto do país, non? Con certo desencanto, nótase na súa última poesía. Hai presaxios, malos presaxios, hai un sentimento a veces de derrota, hai unha reacción casi de amor ao Dios, non máis interno. E eu creo que isto non se debera agochar, porque ele era un ser consciente, era un home político, e era un home, e era un poeta. E os tres aspectos dele están na súa poesía. E iso, a veces, tamén, digamos, que decae. Decae non o talento artístico, sino o seu ánimo, e sintes un pouco decepcionado e triste polo país, non?